A Comisión pola Memoria Histórica da Comarca presenta un novo episodio republicano Barbanzán. Os ribeirenses Enrique e Manuel Fernández Sendón protagonizan a nova entrega que se dará a coñecer o venres no Lustres Rivas. Preservar e difundir a historia do Barbanza é o principal cometido da Comisión pola Recuperación Histórica do Barbanza, entendendo que o futuro non se pode comprender sen o pasado. A entidade, que conta cunha serie de libros na colección Episodios Republicanos Barbanzáns, presentará unha nova entrega titulada Enrique Manuel Fernández Sendón, Memoria, Palabra e Represión, e escrita por Xosé Luís Axeitos, Uxío Bobilla e Carlos Cimadevila, que se presentará este venres en Ribeira. No acto participarán Xosé Luís Axeitos, autor do libro, Fidel Vidal, psiquiatra, eu, en representación da Comisión de Recuperación da Memoria Histórica da Barbanza, e Ana Barreiro Rego, concelleira de Cultura do Concello de Ribeira. Ofrécenos así un retrato máis completo e profundo dos irmáns e da época que lle tocou vivir. Queremos agradecer igualmente a participación de Fidel Vidal, recoñecido psiquiatra, escritor e intelectual galego, cuya reflexión sobre a memoria, a persona e a sociedade enriquece sempre calquer debate. A súa presencia ten ademais un significado especialmente emotivo. Durante a súa infancia, cando ele apenas era un rapaz, tivo ocasión de coñecer a Enrique Fernández Sendón. Enrique Fernández Sendón foi xornalista na Segunda República e foi detido co estupido da Guerra Civil. Quedou en liberdade no 1940, pero ao chegar de novo a Ribeira todo mudara. O seu irmán maior, Manolo, fora fusilado en Santiago e el nunca volveu a ser o mesmo. Queremos citar tamén a Elvira, a irmá máis pequena, mestra aquí en Ribeira, non? Que con un coraxe enorme loitou por salvar a vida de Manolo e tivo que vivir tamén a desmemoria de Enrique. Porque o Enrique Fernández Sendón que volta a Ribeira a principios dos 40 non ten nada que ver co Enrique anterior á Guerra Civil. Un home destruído, Enrique Fernández Sendón, un home derrotado, tanto polo que aconteceu no seu país por culpa da represión franquista, como que lle aconteceu á súa familia, o asesinato do seu irmán, incluso a incautación de bens da familia. Un exemplo moi claro, esta familia, do que foi a represión en Ribeira. O libro, que se presentará este venres ás 8 da tarde no Lustres Rivas, é un recordo para manter vivos os irmáns Fernández Sendón. Que loitaron con fe pola dignidade e pola liberdade. E pagaron moi duro por iso. O Concello de Ribeira garantiu o apoio á Comisión nas iniciativas e proxectos que impulse. Un dos últimos realizados pola entidade foi a petición de nomear un espazo público do municipio co nome dos irmáns Fernández Sendón. Colaboramos con la presentación de este libro de Enrique Manuel Fernández Sendón, Memoria, Palabra y Represión. Memoria, Palabra e Represión, que promueve la Comisión por la Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza dentro de su colección de episodios republicanos barbanzáns. El objetivo de todas estas iniciativas entendemos que es dignificar la memoria de todas aquellas personas que lucharon por la defensa de los principios democráticos. Desde el Concello de Ribeira, desde el Gobierno de Ribeira, apoyamos las actividades de una entidad nacida, si no me corrigen allá, por el 2012, con un ámbito de trabajo comarcal que se ha traducido en numerosas iniciativas, como se ven día a día en el Concello. Durante a presentación do libro que se desenvolverá o venres repartiránse exemplares de Enrique Manuel Fernández Sendón, Memoria, Palabra e Represión entre os asistentes.